O deputado de Medio Ambiente Xosé Luis Raposo presentou esta mañá as actividades do cuarto trimestre das reservas da biosfera Terras do Miño e Ancares Lucenses. O goberno provincial ofrecerá durante os meses de outubro e decembro 15 novas actividades gratuitas, que contarán cun cu total de 390 prazas. O Centro de Interpretación Terras do Miño e os Concellos de Cervantes, Becerrea e Navia de Suarna serán os lugares escollidos para levar a cabo este amplo programa sobre educación ambiental xornadas que xirarán en torno ao cambio climático, o coidado das plantas, a poda ou o compostaxe e cociña creativa, ademais de contar con obradoiros de Nadal. Un programa que irá destinado a todos os públicos e que estará dividido en actividades para familias, infantis e para adultos. O prazo de inscripción abrirá xo vindeiro luns 30 de setembro a partir das 12 da mañá, ata cubrir as prazas ofertadas. Todas as persoas interesadas deberán reservar a súa praza nas páxinas webs que verán na pantalla.